En que situación estades os traballadores, como vos atopades? Pois a situación dos traballadores, a cosa está moi tensa, que xa estamos agobiados, porque non sabemos realmente o que está pasando. Nos falamos ca a patronal está nos explicando que tiñamos calma, que se está a tema vai ser resolucionar tal cual, pero non o creemos xa, porque xa levamos moito tempo esperando, pedironos unha semana e pico, 2 semanas de tranquilidade e vemos que as cousas non están avanzando. Entonces xa estamos nun momento moi tenso, moi crítico, e claro, os meus compañeros todos, estamos todos, claro, facéndonos preguntas. A min de que me vale ir a onda patronal e que me diga, sí, a mellor a media hora estamos tranquilos, pero despois pasa media hora, estamos outra vez carrulando isto. Que agora chega o 29 de novembro, está aquí á volta da esquina. Chega tamén o tema do cobro, que cobraremos. Despois, a parte disso, claro, montamos máis, chega o Nadal. Que vai ser de nós? Estaremos traballando, non estaremos traballando, estaremos todos na casa. Claro, son moitas preocupacións e son moitas familias que hai que atender e todo, entonces, claro, eso é un despropósito. E xa chegamos hasta este punto, é dicir, vamos a manifestarnos, vamos a demostrar quen somos, o que non é máis que iso, porque as negociacións non dan avanzado. Para mí non dan avanzado. Por moito que nos diga a nosa patronal que sí, non o creemos, xa un momento xa non creemos nada, porque... Por que credes que non avanza? Porque nós que falamos do comité da empresa, estamos cada pouco reuniéndonos con eles. Si a cousa vai mediando, vai poquinho a pouco, tal, é que non vemos nada. Entón, que iso? Si, vais a arreglar, pero non se sabe cando. Entón, que... Como facemos? Claro, nós cada pouco estamos falando co Paco, co Anxo, co dos da CIG, é que non podemos, nada, estamos sempre ca mesma historia, con todo. Entonces non... É que hai unha cousa que dices por que desconfiamos que non avanzan. Porque este tema, en teoría, estaba solucionado en marzo, cando se expropiou os terrenos. E, sin embargo, o 19 de setembro apareceron coa Guardia Civil para pechar as empresas. Se hoxe Iros está traballando é exclusivamente porque os traballadores e as traballadoras que están aquí se plantaron e botaron fora aos que iban a desahuciar as empresas, senón que estaba precintada e a xente estaría pedindo paro. E por outra parte, hai unha situación de injusticia tan grande, por eso estamos aquí no xulgado, que nestes momentos hai cerca de 5 millóns de euros en pizarra na esplanada de Samaca que están totalmente cautivos. É dicir, a Irosa non pode vender esa pizarra nestes momentos porque está en terrenos desahuciados. E non se pode utilizar, é dicir, está a xente producindo para poder traballar e poder cobrar o mes. E como dice o Moncho, chega o Nadal, chega a paga extra e non sabemos un pouco a situación que vamos ter. Entonces, pola nosa parte, desde logo, non imos consentir que se peche, non imos consentir que 250 postos de traballo directos e unha cantidad grandísima de postos de traballo indirectos, de proveedores, de clientes e demais, podan ir ao garete por culpa desta situación absolutamente absurda e absolutamente, vamos, de un verdadeiro despropósito. Que a concentración e a protesta se celebra aquí diante dos xulgados. Bueno, porque aquí tómanse decisións. O xulgado vai tomar decisións sobre se permite o desahucio das empresas ou non. Entón, de alguna forma, que o xulgado vexa que os traballadores piden justicia. Pasado hoxe, que vai pasar? Eso é a dialéctica imparable. Desde logo, hasta o 29 de novembro vamos seguir facendo movilizacións e vamos seguir movendo a xente, vamos seguir petando nas conciencias. Eu creo que xa quedou demostrado que toda a comarca de Valdeorras apoia de forma clara e contundente aos traballadores de Irosa. Vamos seguir apelando a esa solidariedade e desde logo o 29 de novembro, se non está solucionado previamente, vanos encontrar ali. Sí, vamos a seguir loitando hasta o final. É que isto non se vai pechar porque son moitas familias, non se pode permitir. Que se arreglen entre eles o que quera, pero nós os prejudicados somos nós, os obreiros, os traballadores. E non pode ser por culpa de X ou de P do que sexa, que eso realmente, a verdade non se sabe fijo. Pero nós vamos seguir loitando polo noso, está moi claro. E non marchar a estar na calle e cerrar unha empresa así por así. Por último, se me permitides, a min xa moito atención
que nestes momentos quen está, insisto, mantendo a empresa aberta, a empresa estará facendo xestión, negociacións, o que sexa, pero quen está mantendo a empresa aberta e funcionando son os traballadores, e aquí non se move nadie máis que os veciños e veciñas de Valdeorras. Si isto pasa noutra parte de Galicia, estaría toda a administración autonómica movendo ficha para salvar 250 postos de traballo. Pero pasa en Valdeorras e parece que Valdeorras non existe para digamos, para a estrutura política da Xunta de Galicia e para quen pode tomar decisións. Xunta de Galicia que, por outra parte, financiou esta empresa mediante subvencións como financiou outras moitas. Realmente non se pode consentir este mazazo para o emprego na comarca de Valdeorras e na provincia de Ourense. Gracias. Gracias.